Chicho e Cibrán, Boyanca Costova. Bueno, temos unha historia esa que ven de meses atrás, verdad? Sen saber se estábamos conectados. Pois sí, porque, a ver, nós empezamos a contactar contigo basicamente porque cando sacamos, bueno, a Muiñeira de Interior, que hai como unha muiñeira que revisitamos hai un tempo, xusto había pouco tempo unha entrevista que fixeche na Voz de Galicia, non recordo como era o titular exactamente, pero ti decías algo como Muiñeira e Trap son cosas moi cercanas, basicamente, porque o ritmo que comparten, que é un ritmo ternario, é o mismo, e ao final nos pensamos o mismo, porque a música son pulsos divididos de tal forma e dá igual se se pon unha señora por encima ou un chaval a rapear. Ao final o espírito é o mismo e, bueno, cada un fala das súas cousas, pero ao final é tacata, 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 con pandereta ou con caixa de ritmos, pero, bueno, é o mismo e como nós tamén compartimos esa mentalidade, cando saliu a nosa canción foi en plan, hostia, tío, xa que pensamos o mismo, a ver se escoita Carlos Núñez isto que fixemos, porque, joder, igual lle mola e para nós sería unha locura, sabes? Carlos Villanueva, moitísimas gracias por concedernos estes minutos. Recentemente vende abrirse unha porta hacia a muiñeira, porque este novo ritmo, o trap, como as músicas urbanas, pois coinciden rítmicamente, nalgúna das súas variantes, coas nosas muiñeiras. Pero gostaríanos profundizar un pouco máis sobre que é isto da muiñeira, de onde ven. Ti que tes esa visión ampla e histórica, isto da muiñeira non é algo de onte, nin de aí 2 días, non? Que poderíamos considerar unha muiñeira? Ou esa idea rítmica, métrica, que é unha muiñeira? Unha muiñeira é un ritmo de tradición oral, ternario, que ven heredándose non só en Galicia. Aparece prototipos de muiñeira en Italia, en tipos de cancións, en tipo de danza. En realidad, a problemática é que o ritmo ternario, que supostamente aparece nas reflexións, nos escritos, nos poemas, etc., nos versos, non sabemos exactamente como se traduciría no atril, digamos. Sabemos que a tradición oral empleou danzas bailadas desde hai moitísimo tempo. Eu teño registrado cousas séculos XII, XIII, etc., que se bailarían ao redón, en rueda, tipo muiñeira, que aparecen, además, perfectamente transcritas en compás ternario. Estamos con Faustino Núñez, o musicólogo especializado en flamenco de Galicia. Ademais, Faustino, que tivo grandes alumnos, como Rosalía, coñece moi ben o fenómeno de como todas estas músicas están continuamente actualizándose. Faustino, ti que eres un home que viaxou polo mundo, que estudiou flamenco, que está en contacto sempre con esa nova creación, como atopas que a muiñeira, a nosa muiñeira, de pronto estea de moda gracias aos novos que fan rap e fan trap, atopan na muiñeira pois case unha fonte de inspiración para facer algo novo. Isto é algo que sempre sucedeu un pouco na música, verdad? Bueno, la muiñeira, como sabes, Carlos, es un compás de 6x8 que se llama, que es compás binario de subdivisión ternaria, o sea, cada parte se divide en 3. Eso, claro, eso propicia en lo bailable, en lo rítmicamente, digamos, electrónico, va muy bien. Entonces, entre el aire vivo y el compás binario, yo creo que los jóvenes se acomodan muy bien ahí, en ese ritmo, aunque sea un ritmo tradicional muy antiguo, ¿no? Del siglo XVIII, ya tenemos referencias, ¿no?, de la muiñeira. Enrique Monteagudo, ti que eres un mestre filólogo, ademais con unha amplia visión histórica de como a tradición vai adaptándose ás diversas modas e todo isto, lémbrome dunha conversa que tivéramos sobre este fenómeno do trap
que está acontecendo ahora mesmo en Galicia, no que os novos creadores, a xente que fai músicas urbanas, decatáronse de que a muiñeira tiña a mesma rítmica que eses versos do trap, medio improvisados, e ti contárasme que todo isto que tiña unha certa explicación métrica, non? Como que coincidía puramente, ademais, neste fenómeno do endecasílabo de gaita galega. Que é un endecasílabo de gaita galega? Como lle podemos explicar isto a xente común? Eu creo que o primeiro que sería interesante aclarar é que non debía chamarse endecasílabo, porque é un verso que non depende do cómputo de sílabas. Eu creo que a clave do que dice, da nosa conversa, Carlos, está aí. Hai unha tradición de poesía cantada, ou de canción poetizada, como queramos chamala, que non depende do cómputo de sílabas, depende do ritmo. E o ritmo, basicamente, depende do acento, claro, do acento das palabras. Pero sobre esa tradición, en Occidente, se impuxo outra tradición máis culta, que é dunha poesía escrita, é dicir, non pensada para o canto. E esa poesía escrita sí que é unha poesía métrica, é dicir, que se basa no cómputo silábico. Entón, o que acontece co trap, co rap, con este tipo de músicas, é que están empatando con tradicións que veñen de moi atrás, en que se construen as frases musicais, os versos, pensando máis ben nos acentos e nos ritmos, e non o cómputo de sílabas, porque o cómputo de sílabas, de feito, cantando, podemos alteralo, alongando unha sílaba, acortando outra, e entón, digamos que o fundamento, a base está aí. Isto é unha poesía rítmica, non é unha poesía métrica, non é unha poesía contada. Estamos con Rosalía Rodríguez Vázquez, profesora da Universidade de Vigo. Rosalía, como explicarías a xente cal é a túa especialidade, o que fas coa música e coa lingua? Sí, pois moitas grazas. A miña especialidade ten que ver con achar conexións entre o ritmo lingüístico e o ritmo musical. Basicamente diso se trata. O ritmo lingüístico e o ritmo musical. Ou seja, ti que eres músico e que eres filóloga ao mesmo tempo, concibes que, claro, a música ten melodía e ten ritmo, pero a lingua tamén ten ese ritmo. Entón, é posible que haxa unha confluencia na xente que fai música tradicional, nas tradicións de cada país, entre a lingua e as nosas músicas? Sí, hai de feito unha conexión, e isto está estudiado e está analizado e investigado, entre o ritmo dunha lingua, porque as linguas clasifícanse de acordo co seu ritmo. Hai linguas de ritmo acentual, por exemplo, o inglés, hai linguas de ritmo silábico, por exemplo, o galego, o español, hai linguas de ritmo moraico, que se chama, por exemplo, o xaponés. Os ritmos desas linguas, de alguna maneira, tradúcense cando cantamos, cando elaboramos, cando o povo elabora un texto que vai ser musicado. Que se pode facer con ese texto e que non? Non se pode facer o mesmo con todas as linguas. Cada lingua ten a súa maneira de ser musicada e aí onde xace ese substrato común. Hai un par de anos estivemos cun especialista de linguas célticas mortas que estaba no oeste de Irlanda, Graham Isaac, que estudou moito eses textos en linguas celtas que atopáronse en diversos puntos da Península Ibérica. Un deles, o texto que está en Villastar, en Teruel, di que ten aliteración, rimas internas. Nos concertos sempre facemos unha pequena broma, porque sempre conto que este home falábanos desas rimas, fala de tiatunei, lugei, eniorosei, esa rima enei. Eu sempre lle digo ao público, e 1000 anos despois, Martín Kodax di amor, ei. Esa rima sigue aí xa noutra lingua. E 1000 anos despois, Julio Iglesias di, e o público, hey. Todo o mundo ríe, non? É posible que esas rimas internas, ese lei chaprén, que ese é algo noso, moi antigo, que puidese ser utilizado posteriormente xa na lingua latina, porque haxa substratos na nosa poesía anteriores. A ver, concretamente no caso que estás dicindo ti do ei, claramente o que caracteriza o galego, por exemplo, frente ao castelán, dunha forma moi rotunda, son os que nos chamamos os ditongos decrecentes. É dicir, ei, ou, eu, au, oi, moito,
primeiro, obreiro, comparado ao castelán. O castelán o que ten é ditongos crecentes. Ie, ue, piedra, puerta. É dicir que estabas recitando eses textos célticos, cos ei, non hai que ir nin a Julio Iglesias ni que tal. É que toda a nosa fala está constante, é dicir, acabei, farei, direi, leite, noite, coiro, está chea de ditongos ei e ou que son os que caracterizan xusto a nosa maneira de falar. Eni rosei, tiatunei, luguei. Aí tes. Hai unha fórmula rítmica pois, que atopamos nas cantigas, que atopamos moito na música escocesa, na música irlandesa, que din que ven das antiguas linguas celtas que despois pasaría ao inglés. E cando escoitamos ese Dublin, Drogin, que iso non é algo latino, non? Que é algo anterior que depois foi utilizado pois, polo inglés e que atopamos ese tipo de ritmo pois, moito en algunhas cantigas medievais. É posible que houvese eso, memorias anteriores pois, na música, na fala, cunha nova lingua, pois, que utilízanse ritmos, utilízanse... Bueno, igual que dicían, ¿no? os campesiños que seguen a utilizar ferramentas, bueno, pois, nunha sociedade que cambiou, que... Sí, iso a mí que comentaste, recórdame, cando eu era cativo e ainda casi non había turistas, unha vez me colleu da praia en autostop un matrimonio alemán, alá en Muros. E chegamos á vila, estaba a marea baixa, e nadarse navíanse os botiños coas poutadas, non sei se sabes o que é unha poutada. É un tipo de, bueno, digamos, de áncora, que é unha pedra, con uns paus atados, que se utiliza pues, para fixar o barquiño que non o leve a marea, vai. Quedaron alucinados mirando para aquilo e dixeron, eso que? Pois eso é unha poutada. E que é unha poutada? Pois eso, tal. E dixeronme, pero eso é un instrumento neolítico. é un instrumento neolítico que non usa nin ferro. Son paus, cordas e pedra. A palabra poutada é prelatina. Tampouco, o sea, ese nome ven de, sabe Deus, de que estrato lingüístico é o que falamos antes das nosas preservacións de cousas que para min unha poutada era unha cousa absolutamente normal e de repente un estranxeiro ve aquilo como un instrumento neolítico. Entón, que é o que se mantén nas linguas na longa duración, ao longo do tempo, o que, digamos, menos varía? É a fonética. É dicir, calquera de nós, cando aprende outra lingua, sabe que o que temos máis dificultade é asumir a fonética desa lingua. Porque nós o que imos facer é impoñer nesa lingua as pautas fonéticas da propia que aprendemos de pequenos. É o que nos pasa aos galegos cando falamos castelán, que eu ás veces collo o teléfono e digo hola, e dime, tu eres gallego? Só dixen hola. Porque, que pasa? Porque, é dicir, eses ritmos da fala son os que están aí máis metidos e os que teñen unha duración muitísimo máis longa. É o que falábamos antes, o que dicía Castelao, de que nós falamos latín, pero a fonética desa lingua de onde virá, pois é que a fonética dura moito, é de longuísima duración, pasa dunha lingua a outra, de outra a outra, é dicir, que cando os galaicos aprenderon latín, durante séculos foron bilingües e estiveron impoñendo naquel latín a fonética das súas linguas, basicamente linguas célticas. E cando esas linguas desapareceron, aquel latín que quedou xa era un latín falado a galaica, cos ritmos, coa fonética da lingua anterior. Así ata hoxe. Si verán, chamame moito a atención como ti xa tes na cabeza todos os códigos da linguaxe do rap, neste caso tamén de como se rapea no trap, ¿no? Utilizas recursos que incluso pensase que poderían vir das linguas celtas, como é o Scotch Snap, o famoso Scotch Snap, que este tipo de acentuacións, chachon, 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 e ti isto faz en galego, non? Chachon, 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 chachon. Como é a experiencia de rapear en galego? Que características ten a lingua galega que poden ser interesantes, diferentes do inglés, do castelán? Contanos algo de todo isto.
O raper en galego, en plan, é un idioma que é bastante fluido, é menos marcado que outros idiomas, eso, pois como pode ser o inglés, se traballa moito con monosílabos, ou o alemán, que sí que é un idioma moi en plan, é como un idioma que é máis suave. Me dá a mí a sensación que ten un pouco máis de fluidez que o rapeo en castelán, por exemplo. En plan, o idioma é menos complexo, a nivel non hai verbos compostos, non hai este tipo de cousas, e logo sí que hai outras formas das palabras que eu creo que son máis bonitas. Se traballa moito cas Fs, as ches, coa X, pero non X de X, sino a de xamais ou de xordo, estas cousas, en plan que eu creo que crea unhas musicalidades que son moi bonitas e creo que resulta agradable ao oído o escoitar o rapear en galego, non? Estamos con Sabela, Olaya e Aida, Tanxugueiras. É curioso que eu cando escoito Tanxugueiras teño un pouco a sensación de que sodes pandereteiras, pero estades continuamente escoitando outros estilos. Que músicas escoitades, por exemplo? Escoitamos pois todo tipo de música. Podemos escoitar pop, rock, pois músicas máis modernas e actuales como pode ser o trap e hip hop. Sí, todo tipo de... A verdade é que escoitamos todo. Sí, de todo. Despois facemos unha criba do que nos gusta e do que non, pero de estilos gustannos todo, porque nós queremos que a música podese disfrutar de todos os estilos e que a tradición pode ser mesturado con calquer tipo de estilos. Así foi, ademais, sempre, verdad? Sí. No repertorio tradicional notas que hai como capas, momentos, verdad? Que a tradición sempre se adaptou. Sí, sempre está mudando, é unha pasada. Eu sempre poño o mesmo exemplo, cando ti escoitas as recollidas, non? E as recolleitas, sempre ves como vai mudando, cando entrou a radio, as influencias da radio, cando empezou a copla e a dar tal, como se vía que as máis novas cantaban unha peza tradicional en forma de copla e escoitabas a unha señora xa máis maior que o facía da forma natural como ela o sabía. Entón, isto está mudando dende que se iniciou a música tradicional. Cando os comezamos a preparar a canción Marmuradora de Roselio Groba, decateime de que a letra era moi cortiña. Groba escollera nada, un par de letras. Entón, recurrimos á técnica do Leixaprem, o famoso Leixaprem que todos aprendemos no instituto, no colexio, esta repetición que xa existía pois, en Galicia dende as cantigas medievais. Isto é unha técnica que está aí no repertorio normal das pandereteiras ou algo que non se utiliza habitualmente? Imaginadevos, por exemplo, pois, marmura, marmuradora, marmura de min e de outros, recuperas pois, a terceira e a cuarta, e despois a primeira e a segunda, e así xa tes o doble de... Son xogos poéticos que aínda se utilizan no mundo das pandereteiras? Home, eu creo que sí. Unha, pois pode ser para deixar máis claro o mensaxe, ou outra porque, mira, quedalle ben a melodía e a veces a repetición queda moi bonita. Claro, a repetición é moi importante. Efectivamente, ese concepto de que esa letra que avanza, pero claro, moitas veces Pérdese, no... Pérdese a mensaxe. Ese Leixaprem que te está repetindo. É como nas cantigas medievais, non? Que as palabras máxicas voltan a aparecer. Repites aquelo e de novo, son como unha especie de drogas alucinóxenas, ¿no? que están aí na propia poesía. Hai algo diso no xeito voso de traballar? Utilizades ese tipo de repeticións? Sí, a nos encanta nos repetir, sobre todo tamén pensando na xente que nos escoita, porque así como unha canción de pop ou de trap sempre busca un retrouso que enganche, pois a nos encanta-nos tamén que haxe unha copla, porque aparte de coplas que sonan moi bonitas, sabes? O sea, teñen unha sonoridade moi bonita e a que máis nos gusta, pois é a que máis repetimos para que a xente que a teña aí na cabeza todo o tempo. É marketing, puro. Puro, claro que sí. Sabes, Rosalía, que cando coñecimos a Uxío Novoneira, pediume que musicalizase ese poema e díxome, nada, Carlos, isto tes que poñerlle música e cantalo en directo. Estivemos prácticamente durante 25 anos dándolle voltas, porque era un poema complicado. Incluso presenteilla a algún especialista en música tradicional, que me dixo, bon, Carlos, boa sorte, non é imposible, pero
non é nada fácil. É posible que esta muiñeira de Novoneira sexa todo un exercicio de virtuosismo poético musical, porque non foi nada doado. E precisamos, ademais, da colaboura de artistas de músicas urbanas para darlle vida a isto. Pois iso é interesantísimo, a verdade, que estás contando, porque partimos dunha forma musical antiga, de orixe rural, que parte das capas, digamos, humildes da sociedade, e chegamos a un universo urbano, a un xénero, por exemplo, como pode ser o trap, digamos, un xénero contemporáneo, que tamén parte das capas, desas capas, que ao final non deixan de ser as capas sociais máis creativas, non? As capas populares que poderíamos dicir. Novoneira, o bo que ten, e este texto é un bo exemplo diso, neste texto ele o que fai é, por un lado, respecta a esencia dese texto dunha muiñeira tradicional. En que apreciamos ese respecto á esencia? En cuestións como o léxico que utiliza, el utiliza el léxico do galego oriental, do Courel, de onde el vivía, utiliza tamén recursos métricos que son moi típicamente utilizados en poesía popular, a literación, é dicir, a repetición de fonemas consonánticos nun mesmo verso ou ao longo de varios versos, repite moitísimo bailar, volta, sempre ese B, repite punta, apuntar, repetición do P. Hai moita literación, ao mesmo tempo hai moita rima interna, non? Hai un par de niñas que están seguidas, no medio do verso dice fío, no seguinte dice rizo, hai aí unha rima interna en ío. Entón, utiliza moitos recursos métricos da poesía popular, porque son recursos que tamén se utilizan, por exemplo, no refraneiro. E ao mesmo tempo, e volto a esa cuestión de que ia ser algo moi difícil de musicar, hai unha contemporaneidade, porque claro, Novoneira era un poeta culto que bebía da fonte da tradición, pero claro, ele era un poeta cultivado que cultivaba toda a serie de formas, xéneros, e entón aí hibrida, que é unha palabra que tamén se utiliza nas músicas contemporáneas, hibrida xénero, non? É unha muiñeira que soa muiñeira, pero na que hai un subtexto contemporáneo. Eso é o que fai moi bonito o texto, e o xeito en que a musicastes ven traducir esa beleza tamén. No que contabas, hai unha contemporaneidade, hai un son que pode ser, haber unha conexión co trap, por exemplo, un son electrónico por detrás, non? E despois, de repente, temos un son dese 6x8 marcado da muiñeira, das pandeireteiras, etc. Esas dúas cuestións sucedendo ao mesmo tempo fan esta muiñeira pois un obxecto moi contemporáneo, a vez que nos remite ao noso pasado máis ancestral. Eu creo que o trap e o rap, estes tipos de músicas nacen da calle, que ao final é pois o que o conxunto da xente que canta, e ao final a música tradicional ven deso. Claro, ben... E sona moito, tamén ten así moitos baixos, sona moito obviamente non ao noso, pero ten aí arraigo a terra, sabes, ao baixo. As pandeireteiras erades algo así como as DJs das festas dende hai centos e centos de anos. E moitas veces sin querelo, que normalmente as pandeireteiras querían bailar, pero claro, alguén tiña que tocar. Ou sexa, quen bailaba era quen se levaba aí o... Claro, é como o Tinder de agora, pero de antes. Que grande, que grande. Fixadevos que sempre se fala, non? O gaiteiro, que era un ligón, agora falades dos bailadores, a das bailadoras, e a pandeireteira que se levaba de todo iso? O sea, eu creo que eran máis listas do que... O sea, eu creo que elas eran... Eu estou convencidísima as auténticas malandras, de que ¿no? Galicia é un país de matriarcado, o cal sempre foi un matriarcado encuberto, pero era quen dirixía a casa e todo, por as festas non iba a ser o contrario. Que pasa? Que sempre se lle daba un poquinho de protagonismo a eles, pero eu creo que elas sabían o que facer en cada momento e o percal que... Claro, te de conta de que se te levabas mal con algún veciño, ese era o teu momento para aproveitar e para botarlle unha copla aí para... Claro, e elas tamén aproveitaban eso tamén para burlarse un dos outros, para ligar tamén, tiñan as súas coplas aí encubertas para darlle a retranca galega.
É curioso, non? Porque temos nas nosas cantigas, dende a Idade Media, pois temos as cantigas de amigo, non? Que é casi como un soño, un ideal. Están as cantigas de Santa María, que son serias, pero pois tamén están as cantigas de escarnio, non? Eu lembro cando Reixa, nos anos 80, pois sí, vías traxe galego, vías unha gaita, pero non sabías se a cousa iba en serio ou en coña, non? Se estaba a rir. E vos tedes tamén ese rollo un pouco escarnio, non? Tedes unha lectura, unha volta de tuerca en todo isto. Claro, e además, joder, nós o que somos conscientes é de que a música é unha excusa para pasalo ben, e os conceptos os que xira ao redor, o concepto de pasalo ben, levan sendo os mismos siglos, sabes? Entón, pois claro, a min vernos como un neo-escarnio e maldicer, para min é un dos maiores piropos que se nos poden botar, porque realmente a intención é esa, sabes? Din que composición non é unha cousa nova que parte de cero, senón que poñer xuntas cousas que xa están aí no imaginario común, non? Normalmente partides da letra ou da música para construir unha canción? Nós sempre partimos da música. Sí. Así? Si, primeiro, máis é o que dicía Sabela, primeiro vemos o tema que queremos a tratar, porque sí que nos gusta moito, pois, a mesma vez que facemos música tradicional, facer unha concienciación de algo de que estean en actualidade e a mesma vez mandar unha mensaxe que creo que para a xente nova, sobre todo, é moi importante ter unha referencia de mensaxe positivo e non letras machistas ou letras complexas. Entón, primeiro miramos o tema que queremos tratar e dai buscamos a sonoridade, por exemplo, se é unha peza máis oscura, dun tema máis que vemos máis oscuro, ou se é algo máis alegre. Despois, daí miramos xa a sonoridade que queremos e despois é cando lle engadimos a letra. Bueno, é super interesante o vosso xeito de traballar, por exemplo, na Muiñeira de Cabana, como collichedes un sample de Pepe Ferriros de Milladoiro e fixechedes, pois, eso, como se fose unha cociña molecular, pero coa música. Existe un sistema compositivo dende a Idade Media que se chamaba acentonización, que era a de traballar con pequenas moléculas xa preexistentes, e ti ordenas e compós, non? Composición é poñer xuntas cousas que se están aí. Entón, como fixechedes? Collichedes unha gaita preexistente e facedes unha nova composición en base a unhas enerxías, a unhas moléculas que xa estaban aí. Como se fai isto? O sea, sobre todo, claro, eu poñía a pista para adiante e claro, é o que dices tú, hai moléculas das melodías que bueno, desde o meu punto de vista son as que máis definen e as que máis... Pois non sei, as que tú estás escoitando algo e dices, como mola eso. Entonces, pois, basicamente, estuvimos unha tarde seleccionando os fragmentos de menos de un segundo que, pois eso, que o mellor teña unha baixada con algo especial ou... Un trino guapo... Sí, unha nota moi larga que xusto despois había outra moi larga, igual medio tono arriba, entón podes facer como unha melodía... E, pois, basicamente, ensayo-error, ir probando e, ao final, pois, como é un sampleo, pois xa teño guitarra, xa teño gaita, xa teño todo. E, a verdad que é super guai porque despois, con simplemente facer as baterías, xa sona todo gordísimo, porque, claro, nos partimos dunha grabación que xa ten toda a ecualización, toda a compresión e todo no punto exacto, entón, para nós é super fácil e, non deixa de ser... o que le van facendo os raperos 30 anos, sabes? Que copiar, pegar e baterías. Esta muiñeira de Novoneira gravámola cunha rapaza nacida en Bruselas, neta de galegos. Ela non fala galego, ela fala francés, e aprendeu ese galego cantando músicas de pandereteiras. Curiosamente, esa rapaza ten un galego cunha esencia, un sabor que eu que nacín en Vigo, no centro de Vigo, non teño. Eu fago un pouco como unha diferencia, non? Entre ser gaiteiro e tocar a gaita, non? O sea, un clarinetista, un saxofonista pode tocar unha gaita, pero non é gaiteiro. Ser gaiteiro implica
unhas esencias, unhas ornamentacións, detalles profundos, pequenos, pero que dan toda unha consistencia, non? E moi probablemente, pois, ser galego falante, pois, implica o coñecemento de todas esas cousas. Ti pensas que a música ou a muiñeira podería ser unha vía para espallar o galego, para que a xente máis xove pois descubra eses sabores, non sei, como que para min o pop en castelán e en galego ten uns esquemas rítmicos que notas que é máis unha traducción do inglés co seu sistema acentual, con eses ritmos propios de inglés, un sistema silábico diferente, e cando o pop en galego ou inglés notas que é un pouco encorsetado aí. En cambio, é curioso escoitar os rapaces que fan trap e que o galego flúe dun xeito curiosísimo. Ti pensas que a muiñeira o mellor pode ser con este novo trap unha nova fiestra aí aberta para o futuro, para a lingua? Fíxate, a mí, a eso que me acabas de decir, estábame de repente resoando a parte da conversa que tivemos antes, que me vai vir moi ben para explicar aos meus estudantes, non? Que a música en inglés, do rock, do pop, que se pode facer en galego, pero que hai que encorsetala nuns determinados patróns. Isto é exactamente o que pasa coa lírica trovadoresca en relación co occitano. É dicir, hai unha tradición de aquí, pero imos facelo conforme o patrón occitano, que está aí encorsetado. A cantiga de amigo vería ser como o que me estás dicindo ti, como o rescate da muiñeira, é dicir, pero imos botar man, unha vez que dominamos isto, imos botar man desto outro que é máis noso, é dicir, que eu creo que é unha explicación que a mí me vai valer moito didácticamente, porque creo que explica ben. Unha moda que chega de fora, que che impón un determinado corsé, pero que, por algunha razón, logo dá pé a que emerxa outra cousa que está máis de aquí, máis noso, non? É certo que sí que a muiñeira, sí que este tipo de música máis espontánea, máis baseada na tradición nosa, o que nos permite expresarnos mellor, expresarnos no noso molde, por decirlo dunha maneira. É un molde, podemos dicir, bueno, pero trátase simplemente dunha cuestión de son, superficial. Non é, a ver, que che vou dicir a ti, a música, o son, a voz, nas súas modulacións, expresa moito máis, que non é nada superficial, é unha cousa que sae de moi adentro, é dicir, de feito son as modulacións bueno, se me permitides poñerme un pouco solemne da nosa alma, do noso espírito, é dicir, son as modulacións do noso pensamento. Sempre dicimos que a mellor poesía é a que capta o ritmo das ideas co ritmo das palabras. Pois isto é un pouco igual. A música que consigue expresar no seu ritmo o ritmo do noso vivir, do noso pensamento, pois eso naturalmente é como, non sei, como sentirnos máis frouxos, sentirnos máis nós, non? Expresarnos millor, expresarnos máis libremente. Lembro de pequeno ter un daqueles discos do Grupo Universitario de Cámara de Compostela do ano 82 ou 83, aqueles discos, e que foron unha auténtica revolución escoitar unha cantiga de Santa María pois con ritmo de muiñeira, incluso con gaita, con todos aqueles elementos que hoxe recoñecemos como unha muiñeira. De feito, hoxe, se eu escoito aquela cantiga que faciades, con este ritmo, recoñezo elementos, pero perfectamente gaitísticos, esa síncopa, recoñezo cuatrillos, como os de Perfecto Feijóo e Manuel Villanueva, desas gaitas de Pontevedra. O sea, para mí, aquilo é unha muiñeira perfectamente construída e con todo o sentido. Bueno, respecto ás escoitas daquelas muiñeiras que eu metín nos anos 80, teño que decir que me produciron moitísimo escándalo e moitísima controversia no mundo musicolóxico, porque era a utilización dun tipo de compás que non se utilizaba habitualmente. Un 6x8, por exemplo, non aparece na normativa do século XIV, XV, XVI, XVII, empezan a aparecer xa fins de XVII e XVIII,
e iso produce na musicoloxía española unha gran controversia. Eu, de feito, tuve que respostar, pero mantéñome nunha idea que ti aportas que eu entendo que é interesante. Xugamos moitísimo coas variantes que se producen cos pasos do tempo. Por exemplo, estou agora traballando zarzuelas en galego cubanas que teñen moitos elementos de rítmica cubana. Son feitas por autores galegos, son muiñeiras, están etiquetadas, vainas cantar un coro galego, sin embargo teñen xa elementos. Quero decir con isto que ao paso do tempo, a ida a Castela dunha corte de pastores galegos, lles vai introducir outro tipo de variantes que son as que a tradición oral non nos descubre. A tradición oral témola que inventar cada día, porque vamos ao campo, recollemos unha peza, un tipo de danza, ou un tipo de romance ou de canto, e vemos como a volta da esquina a mesma cántano de outro xeito. Por que? Pois porque, digamos, a tradición vaise conformando co paso do tempo. Por lo tanto, eu penso que o intérprete ten que xogar cunha certa liberdade. E hoxe en día, por exemplo, todas aquelas polémicas dos anos 80 xa non existen, porque chegouse ao punto de que o intérprete pode xogar con respeto, pero con certa liberdade. Con esta ou coa pequeniña? Que mellor? Esa, la pequena. Pero recalco o escándalo que armou, Bueno, pero eso é grandioso. Sí, pero que un repertorio medieval metera un 6x8, eso é un escándalo. Lembro-me perfectamente. E é unha maravillosa muñeira para bailar. Maravillosa. É unha das cantigas de Alfonso X. É unha cantiga pasada de un ternario simple a un ternario doble, punto. Para min, esta cantiga foi unha chave, abriuseme un mundo. Gracias por todo este... Gracias a vos. Hasta la boura, Carlos Villanueva. É curioso porque algúns lingüistas din que as linguas latinas son mellores para o ritmo de tres, ¿no? La note, la playa, ti amo, taca, tan, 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 tan. Ese ritmo de muñeira, ¿no? Para vos, que é máis natural? Rapear a ritmo de muñeira en ternario ou rapear en binario? Que pensades que vai mellor a lingua galega? Non sei se habrá un mellor ou un peor. A min personalmente gústame bastante o rapeo en ternario, me parece que vai máis a cabalo. As métricas que son trisilábicas, digamos, en plan, que funcionan de 3 en 3, porque crean así como eso, como que efectivamente, esa é a palabra que estaba buscando eu. Se o beat en 2 e tú rapeas en 3, pois creas unhas polirritmias e unhas cousas que teñen aí como un componente de aleatoriedade e de no control, que eu creo que é o que tamén dá un pouco aí a gracia ao asunto. Esa é a cuestión. En principio o rap sempre se baseaba nun ritmo binario, non? De 1, 2, 1, 2. Pero claro, se facemos 1, 2, 1, 2, hai cousas que non imos poder adaptar. Hai palabras que non vai ser doado adaptar. Entón, no rap, a finais dos 80, xurdiu o que se chamou aquel triplet flow, non? Do que se fala bastante, que era ese flow triple. Entón, permitíanos, como o ritmo da muiñeira, inserir nun compás de ritmo binario unha subdivisión ternaria e así podemos facer máis cousas, podemos adaptar máis texto, máis palabras, podemos xogar co fluir do propio texto. Entón, nese sentido, muiñeira e trap, forma muiñeira e calquera outra forma musical ou xénero musical que utilice o 6x8 poden dialogar, pois non sei, dende unha chacarera ou ata a tarantela ou algún estándar de jazz mesmo.
pode soar, e danche ganas, non, case de sacar a pandeireta e tocar ese ritmo de muiñeira, porque sí que hai un substrato común. O que é increíble é que a día de hoxe, no 2021, C. Tangana, a túa alumna Rosalía, estean a facer 6x8 muñeirosos que eles entenden por flamenco, pero que coinciden con esas fórmulas do trap, da parte rapeada 6x8, e que eso estea a suceder nestes intres en Galicia. Como entendería un flamenco ese tipo de 6x8? Que variantes principais teríamos, por exemplo, coa guitarra? Como sería unha construcción de estes ritmos de muiñeira, pero entendidos por un flamenco? El 6x8 en el flamenco está en el tanguillo de Cádiz. Ahí está, ahí está. Es un tango realmente. ¿Qué pasa? Que el tango americano, que es de donde viene, va al aire. En cambio la muñeira es a tierra. ¿Qué es lo que hablábamos antes? Los acentos son distintos, el metro es el mismo, el ritmo es diferente. Ahora podríamos por aquí meter una gaita y una muñeira. Perfectamente. Entraría perfecto. Y un joropo y una tarantela. Esas muñeiras de Rías Baixas. Mismo. Esas muñeiras de Rías Baixas, perfectas, claro, con este pulso. Claro, entonces aquí es donde está la comunión entre estas músicas, que no hay que forzarla. Por eso la juventud no entiende mucho a lo mejor de 6x8, ni de compases ternarios, ni les importa ni lo necesitan. Ellos lo que sienten. Y se acomodan bien ahí, dicen, yo aquí me desenvuelvo bien. Y empiezan y al final sale que arrastran a un montón de chavales y resulta que están haciendo muñeira, pero muñeira del siglo XXI. Y eso es una gran alegría porque es una tradición renovada y es la tradición y la vanguardia, ¿no? Que eso es lo más bonito que hay en el arte. Eu lembro, nos anos 80, cando eu estaba no instituto, cando eu estudiaba, isto era un verdadeiro problema. O sea, o mundo da movida, o rock daquel momento, non había unha entrada fácil para todo isto. O sea, non existían códigos polos que poideses amoldar. E agora mesmo, como que estas músicas urbanas dan a posibilidade de que exploredes todo isto, non? A partir do trap, tamén puxo como estes ritmos un pouco, digamos, no mainstream, e, joder, eso para nós é perfecto porque é o sea, como galegos é o noso, porque son os nosos ritmos, e joder, ahora mismo xa, pues como que sonan actuales e sonan como hasta modernos, entón, pues, joder, é super guai, que casualidade, o sea, que o cosmos musical nos puxera eses ritmos aí a nos en bandexa, sabes?